Outra vez agosto e outra vez acabado en cero. Os 63.420 é o cuarto gordo do sorteo da Lotería Nacional que cae nesta administración de Ribeira. 3 deles coa mesma terminación. Que é o cuarto gordo que damos, é o primeiro na lotería dos xoves, dá-se a casualidade que é o terceiro gordo que damos no mes de agosto. Xa tocou no 16, tocou no 17, tocou no 19. Menos un, dos 4 que demos, menos un, todos foron en cero. A sorte volveu poñerse de lado da administración número 1 de Lotería de Ribeira. Desta volta foi un primeiro premio da Lotería Nacional que se repartiu íntegramente no restaurante Praia do Vilar. Os agraciados que posúan un décimo, entre eles o propietario do establecemento, recibirán a nada despreciable contía de 30.000 euros. Si venderonse 10 son 300.000 euros. Bueno, menos o 20% que hai, que serían 24.000 ao décimo. Este premio vense sumar á longa lista que xa ten repartido esta administración, con varios primeiros premios da Nacional e unha primitiva de 2,5 millóns de euros. Foron os 8 foron no sorteo do sábado. Era cando había o especial, incluso un se dou a casualidade que tocou o especial que foran 3,5 millóns de euros. Sí, xa demos algún premio bo. E o último que déramos bastante importante foi unha primitiva de 2 millóns, casi 3 millóns de euros, que lle tocaron a peña de 5 chavales. É dicir, o resto foron últimamente premios pequeniños, 5 a complementario, 45.000, así. Pero ahora ven este que ven de maravilla. Esta boa fama trae aparellado un incremento das vendas. Xa esta mañá moitos curiosos que se deixaron caer polo establecemento aproveitaron para levar un número a ver se a sorte segue de cara. Bueno, a ver se me toca para as Navidades, polo menos.